O BNG de Ribeira pon o foco no benestar animal e en dar continuidade á campaña de castración de colonias felinas. Os nacionalistas abogan por reforzar a área para potenciar a súa planificación. O Bloque Nacionalista de Ribeira vén de reclamar ao goberno local unha maior aposta en benestar animal. A concelleira Antía Alberte, ata outubro responsable desta concellería, solicita que se recupere a campaña anual de castración de colonias felinas pola importancia que ten o seu control. Aínda que algún veciño poida estar en contra de investir cartos na área de benestar animal para esta fin, é importante porque teñen moitos problemas veciñais. Pensade que un gato sin castrar é un gato que vai a ter pelexas, é un gato que vai a ter incluso enfermidades, non por feridas que se infectan, co cal vai a causar máis conflitos entre veciños. Unha colonia castrada é unha colonia saudable e incluso unha colonia que pode reconciliar os veciños esa relación que poden ter cos gatos da rúa e darlle aos gatos tamén un dereito dunha vida o máis saudable posible e, ao fin e ao cabo, esa colonia acabará desaparecendo, porque os gatos da rúa teñen un período de vida aproximado de 6-7 anos. Alberte recorda que o actual executivo conserva a Concellería de Benestar Animal creada polo BNG, pero lamenta que non estea tendo actividade e que esquecera a castración das colonias felinas. Estamos nunha época clave para elo, hai xa moitas gatas preñadas e se ten que proceder canto antes. É certo, é unha primeira que o di, que os cartos non abondan, sobre todo na área de benestar animal, por iso no meu día falei ca concelleira de Facenda para ampliar esta partida, indiquei partida por partida, as diferentes cousiñas de benestar animal nas que era importante investir, tendo un mínimo, simplemente un mínimo para poder levar adiante esa área. Sei que o Concello está nunha situación delicada a nivel económico, de feito, nós tivemos que herdar iso, tamén é certo que a deixamos mellor do que estaba, e simplemente pido unha partida mínima para poder facer unha castración. A última que destinou o anterior goberno a este fin foi de 5.000 euros, o que serviu para esterilizar a 50 gatos. O BNG presentará unha iniciativa ao Pleno Municipal deste luns para que se destine outra partida de 5.000 euros ás castracións. É unha pequena partida económica que propoñemos para evitar que se perda o traballo realizado ao longo dos últimos 2 anos e medio que estivemos presidindo o goberno de Ribeira e que vai a mellorar a sanidade e tamén a habitabilidade das colonias felinas e, por tanto, que darlle resposta a unha demanda non só das asociacións que traballan en defensa dos animais, senón tamén de moitos colectivos de veciños que queren evitar un problema a maiores nas súas parroquias e nos seus barrios. Ademais de recordar a aposta que fixo cando o BNG estaba ao fronte do goberno local no eido do benestar animal. É unha área que necesita tempo e cartos. Non é unha área que se vexa o froito o día seguinte, senón que require dedicación e planificación a medio prazo. En ese sentido, o goberno que encabecei si fixo os deberes e pasamos a ter unha área de benestar animal dotada de recursos, pero tamén fixemos medidas que supoñen un impacto positivo no benestar dos nosos animais e tamén dos veciños e veciñas, como, por exemplo, a creación de novas praias destinada a mascotas, pasando únicamente dunha praia que estaba en moi pouquiño tempo reducido no verán a pasar a ter 5 praias e algunhas delas permanentes para que as nosas mascotas poidan tamén desfrutar. Os nacionalistas de Ribeira reclaman traballo e planificación ao actual goberno municipal para non dar pasos cara atrás e seguir mellorando a vida dos animais e dos veciños.